Sanxenxo, Grove, Cambados e Meaño na comarca do Salnés e a Pobre e Boirona do Barbanza son os 6 concellos que pasarán o nivel máximo de restricións. Todos soben ao nivel máis elevado dende o medio, coa excepción de Cambados, que xa estaba no alto. Estos son 7 concellos onde viven 80.000 galegos e supón o 3,3% da poboación e o nivel máximo de restriccións. Tamén soben de nivel Pontevedra, Poio, Portodosón e Ribeira, que pasan ao nivel alto de restriccións, onde continúan a Illa, Vilagarcía e Vilanova. Según os cálculos do Comité Clínico, de manterse as tasas que temos na actualidade durante os próximos 15 días, superaríamos os 400 pacientes hospitalizados e os 100 nas unidades de cuidados intensivos. No caso de manterse 2 semanas máis, é dicir, dentro de 3 semanas, que sería a segunda semana de agosto, poderíamos chegar a un pico de 1.000 pacientes hospitalizados e 200 pacientes nas unidades de cuidados intensivos. As restricións que afectan os concellos de nivel máximo e altos son semellantes. En todos eles terá que pechar o lecer nocturno e aplicaránse novos requisitos para acceder ao interior dos locais de hostalería. No interior dos establecementos exiximos ou ben vacina, acreditación de vacina pauta completa, ou ben PCR nas últimas 72 horas, ou test de antíxenos, ou ben acreditar ter pasada a enfermedade para ocupar o interior dos locales. Non así as terrazas, onde non será imprescindible acreditar un documento sanitario como os que acabo de referir. Destas medidas estarán exentos os menores de 12 anos. En canto ás capacidades, nos concellos do nivel máximo serán dun 30% no interior e un 50% en terraza, mentres no alto será do 50% dentro e do 50% fora. Non podemos nin queremos castigar de novo co peche automático a un sector como a da hostelería que leva sufrindo durante estes último ano e medio. O que se eliminan son as restricións á mobilidade, polo que ningún concello estará baixo peche perimetral.